Un consello, o mel a primeira hora é enerxía para todo o día. Se o xuntamos con cereais, con froitos secos, con froitas, e con leite, obtemos así un almorzo moito máis natural. Ademais, para os rapaces, prevenlle de catarros e, sobre todo, fortalece as súas defensas. Ou tamén podemos utilizalo para endulzar o leite ou o café. Sustituindo o azúcar branco por mel de Galicia, obtemos un endulzante natural, cheo de vitaminas e de boas propiedades para a nosa saúde.